Biomasa Forestal é unha empresa dedicada á fabricación de biocombustibles, pele de madeira para uso doméstico fundamentalmente, e agora, a raíz precisamente da participación no programa Agrobiotech, estamos intentando diversificar as liñas de mercado. Fai aproximadamente un ano para aquí, viñamos comentando a idea de poder fabricar os peles para a cama de animais. Simplemente era unha liña que nos, se ben abaraxáramos, nunca a tivéramos en conta a nivel de produción. Debido a distintas estrategias comerciales que se foron baraxando, veuse que había un nicho de mercado importante con un valor añadido no pellet, e a raíz diso foi no que nos decantamos por esta idea. A finalidade do pellet para a cama de animais é utilizalo nas xaulas, especialmente dos roedores, para que lles funcione iso como unha cama, e tamén para a recollida dos seus oríns e da hixiene das xaulas dos roedores. É un produto novedoso no sentido de que as materias primas que se utilizan están escollidas para evitar alérxenos aos animais. Ademais, a granulometría que leva evita a formación de polvos que lles poidan resultar prexudiciais á hora de respiralos, e digamos que substituí un pouco as areas ou peles de papel ou de outros produtos viruta que xa hai ahora mesmo no mercado. Agrobiotech xa o coñecíamos de edicións anteriores, de feito xa participáramos noutros talleres que se celebraran, e foi por iso que nos decidimos a participar nesta edición. Sin duda, animaríamos a todas as empresas a que participaran no programa, porque todo o que se saca deles son cousas positivas, desde xa non só a financiación para poñer en práctica medidas concretas, sino en toda a formación que recibe o personal da empresa, a mentalidade e a innovación, o querer facer cousas novas, e que teñas consultores especializados que te axuden a leválo a cabo. Todo eso é moi proveitoso, moi proveitoso. Houbo encontros que se realizaron no marco do programa no que puidemos entrar en contacto con empresas do sector ou con inquietudes similares ás nosas en canto a innovación. A raíz dai fixemos contactos que continuaremos agora para levar a cabo outras iniciativas.